Que hoxe é un día moi importante para Galicia, é unha bella aspiración. Xa o actual delegado de Goberno, cando era conselleiro de Medio Rural, plantexara no ano 2010 a posibilidade de suscribir este convenio ca Administración Xeral do Estado, e non foi hasta o ano pasado cando se pudo retomar realmente este convenio. Nós, dende Galicia, queremos agradecerlle á Administración Xeral do Estado a sensibilidade que tuvo ca proposta que se lle facía dende Galicia. Entendemos que a posibilidade de poñer en valor os predios que están como de titulares desconocidos, que forman parte do patrimonio do Estado, pero que nos den a posibilidade de xestionalo dentro do Banco de Terras de Galicia, é unha ferramenta moi útil, porque así poderemos valorizar os terreos agrogandeiros, poderán os nosos agricultores e os nosos gandeiros incrementar a base territorial das súas explotacións, poderemos poñer en valor o noso tecido agroambiental, e tamén de alguna maneira estamos loitando contra o abandono do rural e unha ferramenta máis para loitar contra os incendios. Nestes momentos pois hai unhas 320.000 parcelas que eran patrimonio do Estado, que nos los deixan para xestionalos. Esperamos xestionalos ben e que esas preto de 6.000 hectáreas pouco a pouco poidan ir formando parte das novas explotacións que se poidan consolidar no rural de Galicia.